Bueno, pois solventadas os problemas técnicos, vamos dar comenzo ao pleno de hoxe, do día 6 de novembro de 2025. Boa tarde a todas e a todos. E empezamos co primeiro punto da orde do día, aprobación... antes desto, eu creo que o que procede que lle demos o pésame á familia de Gonzalo, que foi concelleiro desta corporación en anteriores mandatos, así que conste en acta o pésame desta corporación á familia de Gonzalo. E agora si, damos comenzo ao pleno. O primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior. Hai algunha cousa que corrixir, que engadir, que, polo tanto, entendo que queda aprobada por unanimidade. No segundo punto da orde do día temos a toma de posesión como concelleira do Grupo Municipal do PSDG-PSOE de dona María del Carmen Núñez Cavado. Que se acerque aquí o... Sí, sí. Bueno, temos aquí diante de nós un exemplar da Constitución, así que darei lectura ao texto que procede neste caso. Xuras ou prometes pola túa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas de cargo de concelleira do Concello do Barco de Valdeorras con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Moi ben, pois poñémosche este e eu creo que procede que lle demos un aplauso. Bueno, pois xa podes pasar a ocupar o teu posto no pleno. Bueno, pois unha vez que toma posesión xa como nova concelleira Mari Carmen Núñez Cavado, a que lle damos a benvida a este plenario do Concello do Barco, seguimos coa orde do día. E pasamos ao punto número 3, señora secretaria. Dictame da Comisión Especial de Contas celebrada o 3 de novembro de 2025 sobre a aprobación do recoñecemento extrajudicial de gasto 10-2025. Foi dictaminado favorablemente por 4 votos a favor e unha abstención a seguinte proposta de acordo. Primeiro, levantar o reparo formulado pola intervención municipal o 24 de outubro de 2025, resolvendo as discrepancias e continuando coa tramitación do expediente, xa que, aínda que se incumpre o principio da anualidade orzamentaria, trátase de servicios e suministros e gastos necesarios efectivamente prestados polos preceptivos proveedores actuantes de boa fe que non deben quedar en situación de indefensión debido a este incumprimento, resultando o Concello obrigado ao seu pago, incorrendo en caso contrario nun enriquecemento inxusto da Administración. Segundo, aprobar a totalidade das facturas e justificantes de gasto da relación número 2025-25, da que forman parte un total de 3 justificantes de gasto por un importe total bruto e líquido de 722,05 e recoñecer extrajudicialmente con cargos créditos do orzamento vixente o crédito derivado da aprobación das mesmas. Terceiro, autorizar e dispoñer o gasto e recoñecer as obrigas derivadas da aprobación dos gastos anteriores con cargo ás aplicacións orzamentarias e importes que constan na relación 2025-25, da que forman parte un total de 5 justificantes de gasto por importe bruto e líquido de 722,05 euros. Gracias. Margarida. Hola, boa tarde a todos e a todas. Primeiramente, dar a benvida á nova concelleira do Grupo Municipal PSOE. Benvida, Mari Carmen. Moitos éxitos nesta nova etapa vital. Pois como ben dicía a señora secretaria, trátase de 3 facturas, 2 delas relativas a servizos de prevención de riscos laborais, que neste caso son do 2023 por un importe cada unha delas de 360,77 euros, e unha terceira factura, neste caso de gas natural, por un importe irrisorio que son 0,1
53 céntimos y con un total de 722,05 céntimos. ¿Alguna intervención? Sí, boas tardes a todos e a todas. Desexarlle tamén a nova concelleira moita ilusión e moita sorte no seu traballo. Con relación ao punto, a proposta da alcaldía recoñece que, aínda que se incumpre o principio de anualidade orzamentaria, trátase de servicios e suministros e gastos necesarios, efectivamente prestados polos respectivos proveedores, actuantes de boa fe, que non deben quedar en situación de indefensión debido a este incumprimento do Concello, resultando o Concello obrigado ao pago, incorrendo en caso contrario nun enriquecemento inxusto da administración. Debido ao anterior, pide levantar o reparo de intervención. Claro, a intervención decía que os gastos sometidos á fiscalización no presente expediente non poden considerarse gastos debidamente comprometidos en base a irregularidades que se expoñen a continuación, e que ela vai citando. Nos ímonos a abster. Muy ben, polo Partido Popular. Bueno, es lo de siempre. Las facturas hay que pagarlas, las presentan fuera de plazo y después vienen estos problemas. Pero lo que me llama la atención a mí es que en el informe de intervención dice que en conclusión manifiesta o presidente a total insuficiencia de medios personais existentes. Esto puede tener solución, es algo que siempre aparece en los informes, porque yo leo los informes y siempre aparece alguna pega de este tipo, falta de recursos materiales y humanos. Entonces, a ver si nos podía explicar un poco si vamos a tener solución o no. A ver, solución sempre pode haber no momento en que teñamos cubertas todas as plazas que ahora mismo non están cubertas. Evidentemente, pois, a señora interventora no seu informe pois dá fe ou dá conta daquilo que ela estima oportuno. Neste caso, pois, bueno, o personal que hai en intervención ás veces é fluctuante, ás veces hai xente que está de baixa e hai outras ocasións nas que pois algún posto está sin cubrir. Trataremos de ir cubrindo pouco a pouco, pero vostede sabe como funciona a administración. Ahora podes ter todo o servicio completo e agora pois pode que haxa alguén que non está nese momento disponible e o traballo evidentemente hai que sacalo para diante. En todo caso, eu creo que a parte que toca é a de aprobar eses tres xustificantes de gasto, esas tres facturas que veñen, que non é responsabilidade, saben vostedes que non é responsabilidade do Concello, é responsabilidade dos emisores dos propios xustificantes de gasto, porque non as presentan en plazo. É dicir, estamos ahora mesmo recoñecendo unhas facturas que corresponden ao exercicio do ano 2024 e chegan en novembro 23, e chegan agora no ano 2025. En fin, é un tema que aquí se leva discutido en moitas ocasións, de instar aos proveedores a que presenten as súas facturas en plazo. Evidentemente, se non as presentan en plazo, é o que decimos sempre, os gastos que hai realizados, pois hai que pagalos e ya está. Algúnha cuestión máis? Pois pasamos a votar. Votos a favor, 9 votos a favor, en contra, abstencións, 8 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, señora secretaria. 2025 sobre modificación do convenio regulador das condicións de traballo para o personal laboral ao servicio do Concello do Barco de Valdeorras. Someteuse a ditamen da Comisión de Contas, sendo dictaminado con 5 votos a favor e 2 abstencións. A seguinte proposta de acordo: modificar o artigo 30 do convenio regulador das condicións de traballo para o persoal laboral do Concello do Barco de Valdeorras, que pasará a ter a seguinte redacción. Artigo 30. Revisión salarial. As retribucións do persoal laboral para o ano 2025 son as fixadas na relación de postos de traballo que se incorpora como novo anexo 1. Ditas cantidades actualizaránse conforme as porcentaxes fixadas na Lei de Orzamentos Xerais do Estado. Calquera incremento salarial afectará a todos os conceptos salariais recollidos na tabla do anexo 1. A aplicación das retribucións previstas na relación de postos de traballo será do 50% a entrada en vigor da relación de postos de traballo e outro 50% a partir do ano
a partir de xaneiro do ano 2026. As persoas que ocupen postos que baixan o seu específico despois da valoración da relación de postos de traballo percibirán un complemento persoal transitorio sin minorar as súas retribucións salariais, pero o posto quedará ordenado para un futuro ocupante do mesmo. Segundo, comunicar o acordo do Pleno a representantes do persoal con indicación dos recursos que se estimen pertinentes, así mesmo emprazarás as partes para a firma da modificación do convenio colectivo. Terceiro, asinada a modificación do convenio colectivo, presentarás ante a autoridade laboral competente aos efectos de rexistro e para que se ordee a súa publicación obrigatoria no Boletín Oficial da Provincia e demais que resulten preceptivos. Moi ben, Margarida. Sí, grazas, alcalde. Pois nada, como ben dixo a señora secretaria, e por ampliar un poquinho máis esta información, o día 2 de outubro, como ben saberán, aprobouse definitivamente aquí na sesión plenaria a relación de postos de traballo que nos damos en chamar RPT. Pois esa aprobación lóxicamente para que se poida reflectir nos salarios de cada unha das traballadoras do Concello, pois lóxicamente había que deixalo reflectido no convenio. Polo tanto, o día 24 de outubro convocouse a mesa xeral para a modificación do artigo que fai referencia a ese aspecto, e o que estamos facendo aquí é simplemente pois aprobar esa modificación no pleno, pois no texto que non vou ler porque xa o deixou lido a señora secretaria, e en principio pouco máis. Alguna intervención, sí. Manuel? Igual que cando votamos a RPT, pois o informe de intervención sinalaba que a proposta non se axusta á legalidade. Nós daquela votamos sí a RPT, parecíanos que era algo bo para os traballadores, así o dixeran tamén os seus representantes, e tamén votaremos sí a modificación do convenio para adaptarse a RPT. Muy bien. Antonio. Yo no me acuerdo ahora mismo si le di la bienvenida a la nueva... No. Estamos a tiempo, Vale, pues, bienvenida y perdone. Bueno, como decía el voceiro del bloque, en la conclusión pone que no se asusta a legalidad. Entonces nosotros estamos de acuerdo en la RPT, que es la RPT, pero nos vamos a abstener por eso, porque no se asusta a legalidad, y después están todas las conclusiones sobre el tema. Moi ben, pois pasamos a votar. Votos a favor, 12 votos a favor, abstencións, 5 abstencións. O punto número 5, señoras, perdón, a favor o Partido Socialista e o BNG, e a abstención do Partido Popular. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, proposta da Alcaldía sobre ratificación do erro material aritmético detectado na táboa da relación de postos de traballo. Bueno, primeiro que procede a ratificación da inclusión na orde do día, entendo que estamos todos de acordo, vale. E agora sí que pasamos a debatir este punto. Marga. Pois sí, nada, como ben dixo a señora secretaria, trátase simplemente de un erro material que se detecta pois cando xa estaba publicada, cando xa estaba aprobada a RPT, cando xa estaba... perdón, vale, perdón. Nada, pois leo a proposta. Con data do 2 de outubro de 2025 aprobouse definitivamente a relación de postos de traballo do Concello do Barco. Con data o 20 de outubro de 2025 no Boletín Oficial da Provincia de Ourense publícase un anuncio coa aprobación definitiva da relación de postos de traballo do Concello do Barco, e aí é advertido un erro material e aritmético na táboa de relación de postos de traballo nas páxinas 123 e 124 do documento, nos postos de algúns auxiliares administrativos nos que, tras a aceptación da alegación formulada, o total de puntos no complemento específico debe de ser de 128 puntos e non de 134, tal e como se deduce da táboa de complemento específico nas páxinas 129 e seguintes do documento. Polo tanto, despois das consideracións legais, se propón o seguinte acordo, que é, primeiro, rectificar o erro material e aritmético advertido na táboa de relación de postos de traballo na columna do complemento específico,
nos postos de auxiliar administrativo da Unidade de Emprego e Persoal, Unidade de Rexistro e Atención ao Público e a Unidade de Intervención, e onde di, pois nada, hai unha táboa e nesa táboa pois aparecen dentro deses postos e desas unidades no complemento específico aparece 134 en cada unha delas, e o que debe dicir é nas mesmas unidades e no mesma táboa no mesmo recadro da táboa onde aparece o complemento específico debe dicir 128. Vale, algunha intervención? Polo BNG non, polo Partido Popular tampouco. Pasamos entonces a votar. Votos a favor, 12 votos a favor, Partido Socialista e BNG, e entendo que abstención Partido Popular. Bueno, pois rematada a parte resolutiva da sesión, pasamos á parte de control, e o punto número 6 sería, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, unha proposta presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. O primeiro que procede votar a súa ratificación. Podemos votar xa as 3 ratificacións ou de unha en unha? Vale, pois de unha en unha. A ratificación da inclusión na orde do día desta moción, estamos todos de acordo, todos por unanimidade se ratifica a súa inclusión. Así que toca defender a moción. Noa. Moi boa tarde a todas e todos. Primeiramente, darlle a benvida a Mari Carmen e desexarlle un traballo productivo e unha etapa moi satisfactoria nesta nova andaina. Benvida. Hai moitas cuestións, como pode ser o recoñecemento de dereitos laborais, medioambientais, das liberdades sexuais, nas que a sociedade do Estado español pois ten avanzado nos últimos 20 anos. Pero, lamentablemente, durante este período de tempo tamén estamos a sufrir unha involución total no referente á loita e visibilización da violencia de xénero. Cada día son máis as voces negacionistas desta lacra, por certo, algunhas delas escoitadas neste salón de plenos, que sin pudor nin vergoña ningunha afirman que tanto morren homes como mulleres ou que a violencia non ten xénero. Está claro que as persoas mentimos, pero ollo, os datos non o fan, os datos non minten. No ano 2024, 4 homes foron asasinados por mulleres dentro do ámbito da parella ou exparella, fronte a 48 mulleres que foron asasinados por homes dentro do ámbito da parella ou parella. Claro que a violencia ten xénero, é unha realidade incuestionable. Por desgraza, nesta comarca sumómolo ben neste 2025, no que foron coiteladas 2 mulleres polos seus maridos. Durante esos sucesos, todas as persoas que conformamos este pleno asistimos a concentracións para manifestar a nosa repulsa, pero de nada vale ir a figurar un día concreto se despois non se traballa para que se poñan os medios necesarios para previr e loitar con contundencia na erradicación da violencia machista. E o primeiro paso é admitir e recoñecer a súa existencia. O ano pasado asistimos á cara máis extrema desta violencia, pero, por desgraza, en Valdeorras, e no Barco, hai moitas mulleres que día a día son vítimas de insultos, de vexacións, de ameazas e agresións físicas polo simple feito de ser mulleres, polo simple feito de que alguén se cree superior a elas en base ao seu xénero. Como representantes da cidadanía desta localidade, temos a responsabilidade de non deixalas soas. Temos a obriga moral e política de exixir todas aquelas medidas e recursos esenciais para que poidan sair desta situación. Este é o motivo polo que hoxe o Bloque Nacionalista Galega presenta neste plenario a moción que vou a pasar a ler. Exposición de motivos. Neste 2025 cumpríronse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista aprobada no 2007 despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo. Contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e como consecuencia do patriarcado. Ampliou o seu recoñecemento máis aló do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que as sofren.
Desde entón, grazas á presión da mobilización feminista, ao esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houbo distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galiza sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servizos públicos durante as crises económicas. Aspectos recollidos na lei, como garantir a atención psicolóxica na atención primaria, non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores, as aprobadas hai case 2 décadas, e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as vítimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito xudicial segue arrastrando unha enorme revitimización. Falta financiamento persoal para os CINs. En ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazos ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. No verán de 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2018-2022. Entre outras cuestións, este informe sinala que, malia a súa importancia, a Xunta de Galiza só destina a prevención un 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala o recorte de persoal e a falta de construción dun sistema público e directo de atención ás vítimas, de maneira que o goberno galego foi descansando funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando servizos. Así, no período 2018-2022, os centros de acollida para vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero, CEMVI, é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron colectivas feministas, profesionais e o BNG no 2024, a Xunta privatizaba os centros de crise 24 horas para a atención da violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP segue ocultando a súa información. A privatización, precarización ou carencia de servicios públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por iso que resulta fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servizos públicos. Algo tan sensible como a atención á violencia sexual non pode depender de empresas multiservizo vinculadas ao Partido Popular como Eulen ou OHL. E os graves incidentes coas pulseiras de control telemático no Estado tamén son unha alerta sobre as carencias de recursos que están en mans privadas. Neste 2025 cúmprense tamén 20 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz en que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela, equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural susceptible de ser modificada no tempo a través dos procesos de socialización. Nun contexto de avance e normalización das posicións negacionistas que coincide coa defensa ultraliberal do baleirado dos servizos públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servizos públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que cuestionar a violencia machista é violencia machista e que privatizar e desmantelar os servizos públicos resta capacidade na loita pola igualdade en contra a violencia machista. No 2024 foron asasinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres en Galiza. Hoxe hai máis de 6.000 casos activos en Biogen. E no que vai de 2025 houbo varios feminicidios e intentos de feminicidio en Galiza. A violencia machista é unha realidade incuestionable. Constitúe un problema de dereitos humanos, é o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servizos públicos. Por estes motivos, a Corporación Municipal do Concello do Barco de Valdeorras denuncia que o negacionismo da violencia machista é unha forma de violencia machista e reafirma o seu compromiso co reforzo dos servicios públicos e o aumento dos recursos do sistema de protección e atención ás vítimas. E, así mesmo, anima a veciñanza da localidade a secundar as movilizacións do movemento feminista galego.
Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. 1. Instar a Xunta de Galiza a adoptar as seguintes medidas. Primeiro, atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e singularmente pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concreción e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. 2. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información da muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIN, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de ratios mínimas de persoal, e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIN. 3. Reinternalizar no sistema público os centros de 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servizo con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para as vítimas de violencia sexual. Pola miña banda, deixo aquí de momento. Moi ben, gracias polo Partido Popular. Dosi. Sí, buenas tardes. Mari Carmen, bienvenida. Bueno, pues nada, yo queremos decir que nosotros rechazamos cualquier violencia, venga de donde venga. Sí es cierto que sigue habiendo muchas más agresiones, tanto físicas como psíquicas, a las mujeres. Eso no se lo puede, vamos, es indiscutible. Pero también es verdad que no nos podemos negar que también hay algunos hombres, y por ser hombres, que sí que es verdad que sufren violencia más bien psicológicas que psíquicas, pero non por eso los vamos a dejar de lado. Yo no digo que no haya violencia machista, porque la hay, pero también tenemos que reconocer que también hay violencia en los hombres. Nosotros seguimos diciendo, como en otras ocasiones, que en los colegios se tienen que hacer talleres para concienciar tanto a niños como a niñas, no solamente a los niños, pues en los colegios sigue habiendo esa discriminación y los niños como niños no lo entienden. Últimamente hay mucha violencia por parte de las niñas. La prueba está en el maltrato psicológico en una niña en Sevilla, que se produjo el suicidio. Es bueno promover en las escuelas que la violencia está mal, sea física o psíquica, sea de género que sea. Solo da visibilidad a la violencia de un solo género. Nosotros rechazamos cualquier tipo de violencia. Por eso, consiguiente, vamos a votar a favor. Gracias. Gracias, Dosi. Orlando. A violencia contra as mulleres e as nenas é unha das violaciones máis generalizadas dos dereitos humanos no mundo. Prodúcese en moitos casos cada día e todos os recunchos do planeta. Este tipo de violencia tan grave ten graves consecuencias físicas, económicas e psicológicas sobre as mulleres e as nenas, tanto a corto como a longo plazo, a impedirle participar plenamente e en pé de igualdad na sociedade. A magnitud deste impacto, tanto na vida das persoas e familias como das sociedades en su conjunto, é inmensa. A violencia de género refírese ao acto dañino dirixido contra unha persona ou un grupo de personas en razón de su xénero. Ten a su origen en la desigualdade de xénero, o abuso de poder e a existencia de normas dañinas. O termo utilízase principalmente para subliñar o feito de que as diferencias estruturales de poder basadas no xénero colocan a las mulleres, as nenas, en unha situación de risco frente a las múltiples formas de violencia. A violencia de género pode ser de tipo sexual, físico, psicológico, económico, e pode darse tanto no espacio público como no espacio privado. As amenazas, la coerción, a manipulación son tamén formas de violencia de xénero. A violencia de xénero pode tomar moitas formas: violencia de parella, violencia sexual,
matrimonios infantiles, mutilaciones de genitales femeninos y los supuestos crímenes de honra. Pudiese parecer que ya todo lo dicho o sabemos y que la sociedad está concienciada de que la visibilidad de esta secuela está a permitir que los derechos de las mujeres y las nenas estén a consolidarse. No es así. Hay una parte de la sociedad que niega a la violencia de género. No podemos branquear ese mensaje. Y vímoslo a nivel local. Más de una veintena de mujeres son asistidas a través del SIM de nuestro Consello por violencia de género. Los datos del 24-25. Todos tenemos en nuestra memoria reciente la terrible agresión que sufrió una vecina de Obarco. A nuestra sensibilidad no puede quedar tranquila y necesariamente tenemos que mirar dentro y más allá de nuestra frontera, porque las estadísticas quedan cortas, conociendo a lo que afecta a Galicia en la lectura de la moción, pero se disparan cuando vemos la contorna de todo o Estado. A noviembre de 2025, 36 víctimas mortais. Si es que en un día a otro día, cuando hacía el documento, ya había variado. Es lo terrible que tenemos. Desde el 2003, 11.331 víctimas. 3 nenos víctimas de la violencia del 2025. Desde 2013, 65 víctimas de nenos y nenas. Esta es la muestra de la punta del iceberg, o datos de las que perdemos. Cifras desgarradoras que no somos capaces de parar. El sistema de seguimiento integral del caso de violencia de género, el Biogem, el número total de mujeres asistidas por el sistema desde que hay estadística desde 2019 a octubre de 2025 son de 897.146 mujeres. Se dice pronto. El número de mujeres con protección policial, actualmente casos activos, a 31 de octubre del 25, son 58.408 mujeres. El mayor porcentaje de casos activos está presente en las mujeres de edades comprendidas entre 31 y 45 años. Cada 25 de noviembre transfórmase un berro y depende de nos que no lo transforme en un acto vacío y banal. Desde este Consello seguiremos loitando contra esta secuela, allegando apoyo a las víctimas, educando y creando conciencia en nuestras vecindades. Nadie puede mirar cara a otro lado. Todos somos necesarios. La violencia machista, paramos las unidas o no la paramos. En consecuencia, y por lo dicho, el Grupo Socialista apoyará lógicamente esta moción. Gracias, Orlando. Noa. Moi brevemente, xa para rematar, a min é que a verdade é que me sorprende que o Partido Popular vota a favor da moción, porque na súa intervención vostedes veñen case a negar a existencia da violencia de xénero como tal. Entón, non entendo moi ben que fan votando a favor. A ver se nos queda claro, vale, que as 48 mulleres que morreron a máis das súas parellas foi polo feito de ser mulleres. Os 4 homes que faleceron en 2024 a mans das súas parellas non foi polo feito de ser homes, vale? Esa é a cuestión da violencia de xénero, é porque hai un xénero que se superior e con dereito a outro. Porque o patriarcado quere nos ter pechadas en casa, para que non protestemos, para que non saíamos á rúa, porque o Estado salelle moito máis barato que as mulleres coidemos os maiores, que as mulleres coidemos os nenos e que as mulleres fagamos a comida, en lugar de poñer guarderías e centros de maiores e centros de día. E xa está ben de branquear a violencia e de intentar meter todo nun tutum revolutum, en xeral, non. Hai violencia de xénero, existe. As mulleres morremos polo feito de ser mulleres, porque nos creen inferiores, e leva sendo así durante séculos. Mais nada.
E o que dice Orlando na súa intervención, espero que o 25 de novembro, cando todos nos vexamos aí na praza, realmente tomen conciencia do que están facendo, e do que se está a decir, e do que está a pasar, e non se vaya simplemente para sair nunha foto. Moi ben, gracias, Noa. Dosi. A ver, Noa, non te enfades, mujer. El Partido Popular, sobre todo de aquí del Barco, nunca hemos negado que haya violencia de género. Te quería sorprender si hubiese violencia de género, tanto como hay para mujer, como que hay para hombre. Te sorprenderías la cantidad de hombres que irían a denunciar. Te sorprenderías. Yo no digo que no haya violencia de género, claro que la hay. Y ojalá no hubiera ni una persona más muerta, ni hombre ni mujer. Entonces, las dos mujeres estas, una que mató a la otra, ¿tú cómo le llamas? ¿Eso qué es? Porque aquí en el Barco hubo un asesinato de una chica contra otra. ¿Y eso cómo le llamamos? Ah, eso es homicidio. Bueno. Nosotros nunca hemos negado que no haya violencia de género. Solamente digo de que también hay hombres que lo pasan mal. Lo que pasa que, bueno, van a protestar, van a la Guardia Civil y se ríen de ellos. Y hay así. Nada. Xa para rematar o último, vamos a ser serios e rigurosos cando falemos de determinadas cousas. Noa, por favor. E deixémonos de argumentos Noa, simplistas e de taberna. Noa, por favor, estaba no turno de palabra a voceira do Partido Popular ahora toca o voceiro do Partido Socialista, Orlando. Bueno, yo creo que es redundar sobre lo mismo, es decir, cuando no queremos aceptar una situación y de alguna forma la queremos enmascarar de alguna manera, buscamos la excusa para decir de que cuando hay violencia contra la mujer, que también hay mujeres que son violentas. Es decir, esa es una forma de negar, digamos, lo que es la realidad cuando hablamos de la violencia machista. Es un tema que no es de ahora, es histórico, y lógicamente que hoy con la política que somos capaces de llevar adelante lo ejemplarizamos, pero los datos son contundentes. Los datos son contundentes, es decir, que 800 y tantas mil mujeres tengan que estar sometidas a una situación de control y de seguimiento. Es que no hay donde perderse, si queremos perdernos, claro, porque podemos querer perdernos, nada más. Bueno, eu creo que o tema está suficientemente debatido, as posturas de cada grupo están perfectamente aclaradas e, polo tanto, pues pasamos a votar. Votos a favor da moción por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7, tamén previa ratificación da súa inclusión na orde do día, proposta presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para instar a Xunta de Galicia a cubrir urxentemente todas as prazas de médicos especialistas do Distrito Sanitario do Barco de Valdeorras. Quen vai defender? Perdón, previamente temos que ratificar a inclusión na orde do día. Estamos todos de acordo. Se ratificamos a inclusión na orde do día e pasamos ao debate da moción. Manuel. Chega con ver estes días a colaboración desinteresada da veciñanza da comarca coa plataforma sanitaria de Valdeorras, preto de 50 persoas onte nun acto informativo en Sobradelo, para darse conta de que a situación da sanidade, a mala situación da sanidade, preocupa enormemente na nosa comarca. Porque a sanidade, igual que as comunicacións ou os incendios últimamente, son sempre unha das máximas prioridades. A veciñanza é moi consciente dos servizos que prestaba antes o noso hospital e os que presta agora. As viaxes que hai que facer a Ourense en busca de especialistas que aquí xa non hai, a percepción de que o Hospital Público de Valdeorras se está desmantelando é algo generalizado. Igualmente, as longas listas de agarda para unha consulta ou para realizar unha proba. Desde o BNG consideramos que é o momento de que desde este pleno do Concello do Barco mostremos a nosa preocupación unha vez máis pola situación da sanidade na comarca e a nosa solidaridade con toda a veciñanza. Este é o sentido desta moción que traemos hoxe ao pleno e que leo para que consta así unha vez máis. O Hospital Público de Valdeorras, inaugurado en 1984, supuxo un fito trascendental para a veciñanza da comarca. Un servicio vital para a sanidade pública que foi medrando pouco a pouco ata chegar a ser un pequeno gran hospital. Durante anos, o Hospital Público de Valdeorras era un ente autónomo que ofrecía á poboación prácticamente todos os servicios sanitarios necesarios. O noso hospital chegou a ter 401 traballadores en plantilla, 62 facultativos médicos, xefaturas de servicio e xerencia.
O 20 de marzo de 2018 o Parlamento galego, só cos votos do Partido Popular, aprobou a reforma da Lei de Saúde de Galicia. Valdeorras deixou de ser unha área sanitaria, pasamos a ser un distrito integrado na área sanitaria de Ourense. Comeza entón a recentralización do sistema, a perda de servizos sanitarios na comarca e os continuos recortes longamente denunciados. A poboación do rural, a máis envellecida e necesitada de atención, é alonxada da atención hospitalaria. Masifican os hospitais de área e o que xera máis listas de agarda e envían os pacientes a centros privados concertados. A perda de especialidades, especialistas e servicios sanitarios segue avanzando. Unha de cada 3 prazas de especialistas está vacantes. A dirección recoñece aos sindicatos que faltan 22 especialistas. Por citar algún exemplo, 8 prazas de medicina interna, 4 están vacantes. Só temos unha oftalmóloga, non temos servicio de neumoloxía peso grave problema de silicose na comarca, tampouco temos pediatra no centro de saúde do Barco, perdemos as cirurxías maiores e só realizamos cirurxías menores. E así, recortes e máis recorte ata converter o Hospital Público de Valdeorras nun centro de especialidades. Este desmantelamento progresivo do noso hospital comarcal obriga a veciñanza do distrito a trasladarse a Ourense, 100 e pico kilómetros para recibir atención sanitaria pública. Todo o anterior co agravante do mal estado das comunicacións e a escasez. En numerosas ocasións, tanto no pleno do Concello do Barco, con mocións pedindo unha base medicalizada, pediatras para o centro de saúde, de apoio á só sanidade pública para garantizar a realización de todas as mamografías no distrito, como no Parlamento galego, o Bloque Nacionalista Galego interesouse pola situación sanitaria de Valdeorras. O 23 de decembro de 2024 registraba unha pregunta na Comisión Quinta do Parlamento Galego interesándose pola falla de persoal médico no Hospital Público de Valdeorras ante o traslado de numerosos especialistas. Os nosos deputados e deputadas querían saber cantas prazas de médicos existen no Hospital Público de Valdeorras, cantas prazas de médicos están vacantes no Hospital Público de Valdeorras, que explicación dá a Consellería de Sanidade diante desta situación. Teñen previsto algunha medida concreta para facer máis atractivas para os profesionais estas prazas no hospital e así evitar a constante fuga de profesionais? E, finalmente, cando se vai solucionar a situación da falla de médicos especialistas no Hospital de Valdeorras? Eran preguntas no Parlamento. A Plataforma Sanitaria de Valdeorras emitiu estes días unha nota na que sinala o noso hospital sofre outras tantas desgrazas. Vemos como desaparecen servizos como de uroloxía que tiñamos orzado con un especialista, con horas cirúrxicas e camas de hospitalización e desapareceu das listaxes dos servizos clínicos do Hospital Comarcal de Valdeorras, aínda recoñecendo dende recursos humanos que hai praza orzada. Tamén vemos como desapareceron prazas e profesionais de enfermería e medicina, coordinadores e xefes de servizo ou de sección ou servizo que tiñan actividade clínica e foron desprazadas estes postos e cartos ao chou. Tamén vemos como non se fai caso ao noso problema de situacións específicas como, por exemplo, a silicose, negándose a modificar a dotación orzada para transformar unha praza de medicina interna nunha de neumoloxía. Vemos continuamente un baile de especialistas que impiden un seguimento efectivo das nosas patoloxías. Vemos que a hospitalización a domicilio ADO é unha parodia infradotada comparada co ADO de outros distritos. Vemos como se nos oculta información da realización da realidade do Hospital Público de Valdeorras. Vemos que o Servicio de Medicina Interna, antes columna vertebral do noso hospital, hoxe fica por veces semanas enteiras sin poder atender as consultas extrema por falta de profesionais. Vemos como os tempos de espera para probas diagnósticas son inasumibles, xa que en moitísimos casos non están realizados cando o precisa o paciente para acudir a unha consulta. Vemos como as listas de espera para intervención cirúrxica no Hospital Público de Valdeorras incrementáronse nun 44% con respecto ao semestre anterior, segundo os datos do Sergas. Como ademais non sabemos a realidade e que prioridade teñen eses pacientes da lista de espera cirúrxica. E así miremos onde miremos. Era texto da plataforma.
Tal é o deterioro da sanidade, continúa a moción, no noso distrito, que a Plataforma Sanitaria de Valdeorras está mobilizando con éxito a veciñanza para organizar unha grande manifestación para o día 22 de novembro. A plataforma pídelle á sociedade que acuda ao barco, que defenda os seus dereitos e reclame contra o desmantelamento sanitario. E que a veciñanza do noso distrito merece unha sanidade digna. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno do Concello do Barco a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia a cubrir urxentemente todas as prazas de médicos especialistas do Distrito Sanitario do Barco de Valdeorras. 2. Apoiar as reivindicacións e mobilizacións da Plataforma Sanitaria de Valdeorras. E 3. Dar traslado destes acordos aos concellos que conforman o Distrito Sanitario do Barco de Valdeorras. Ben, gracias, Manuel, polo Partido Popular. Maite. Hola, boas tardes. María del Carmen, benvida. Non te coñezo personalmente, pero bueno, irémonos coñecendo. Ahora vou a proceder á defensa da moción. Cada día demostran máis que son o partido do non, aunque máis adiante pidan o mesmo facendo que a idea é súa, cousa que comeza a ser habitual en vostedes. Este mesmo ano, no mes de maio, o noso partido, o grupo do PP, traía a pleno a mesma moción, con diferente nome, eso sí, pero con significado máis concreto, como son as prazas MIR, solicitando ese aumento de prazas a quen si lle competía, ao goberno central. O que vostedes votaban en contra, con un non á moción. Pois ben, o Hospital do Barco de Valdeorras sofre as consecuencias do déficit de profesionais sanitarios que padece todo o Sistema Nacional de Saúde. Unha situación que afecta por igual a todas as comunidades autónomas. Destacar que as actuacións emprendidas pola Xunta de Galicia nos hospitais comarcais buscan garantir a igualdade de acceso á sanidade en todo o territorio, independentemente do tamaño do municipio. O Barco de Valdeorras é unha prioridade estratégica para o goberno galego. Estas medidas máis atractivas para os profesionais polas que vostedes preguntaban e que están a levar a cabo nos hospitais de difícil cobertura son apostar por medidas de fidelización dos profesionais, cursos de méritos e incentivos específicos, os cales seguimos loitando para que o Barco sexa un hospital diferente aos demais e que saliente polos seus maiores incentivos. Mentres o goberno de España segue sen adoptar medidas efectivas para paliar o déficit de profesionais, Galicia actúa. O BNG, pola súa banda, limita a súa actuación a unha crítica permanente que nin propón nin aporta solucións. Como, por exemplo, cando votou en contra das leis que permitían reforzar os hospitais comarcais e que tamén se opuxo a que os facultativos poidesen continuar en activos se eles o querían ata os 72 anos e agora que se lamentan pola falta de personal. O dito, nin propón nin dan solucións. A Xunta de Galicia non só mantén, senón que reforza a asistencia sanitaria do Hospital de Valdeorras, como novos profesionais, máis investimento, equipamentos de última xeración. Galicia segue a demostrar con feitos e con compromiso coa sanidade pública e coa igualdade territorial na prestación de servizos. Non só temos un oftalmólogo, como decía na moción, temos 3. Ríanse, este luns chegaron ao barco 2 oftalmólogos máis, cousa que se estivesen informados non se reirían. Si se parece unha peli de ciencia ficción, o que nos están narrando. A ver, está no uso da palabra a voceira do Partido Popular. Continúa, Maite, por favor. Si se realizan cirurxías maiores, obviamente non se realizan, non se levan a cabo como cando se iniciou o hospital, porque as cirurxías maiores ten riscos que obviamente non se poden asumir. Actualmente son máis cautelosos a hora de asumir esos riscos. Entre outras cousas, esa desinformación que afirman cousas que non son, como estamos vendo. Non nos vamos a unir a movementos partidistas
onde o único interese son políticos e non cara ao ben dos nosos veciños. Esta plataforma, en lugar de centrarse en mellorar a atención médica e o acceso aos servicios de saúde, utilizan como instrumento político para reforzar unha axenda partidista. Eso desvía recursos e a atención dos verdadeiros problemas do sistema sanitario. A saúde pública require de planificación técnica, recursos estibles e decisións éticas, non propaganda. Por eso, non imos apoiar unha proposta que pon os intereses dun partido por encima da saúde da xente. Empecei falando con competencias do goberno central, como de aumentar as prazas 1000, pero tamén temos que ser críticos cas nosas competencias, como de facer o noso pobo que sexa o suficientemente cautivador para que os profesionais veñan a traballar aquí. Isto é todo. Sí, Orlando. Tenía preparado, digamos, el discurso, pero cada vez que te escucho, pues se me toca todo, ¿no? Es decir, voy a hacer un solo comentario respecto. Es verdad que hay 3 oftalmólogos. ¿Pero sabes tú cuál es la condición en que están los oftalmólogos? ¿Cuántas horas están trabajando cada uno y cuántos días vienen a trabajar? ¿Cuántas guardias hace la oftalmóloga que vive en el barrio y cuántas guardias hace cada uno de estos oftalmólogos? ¿Sabes que los oftalmólogos de dónde vienen? Es decir, que tienen otro puesto de trabajo y que tienen su consulta privada pues en otra provincia y vienen a hacer un par de días, un par de horas aquí. A ver, eso tiene que ver con la gestión y al final, pues digamos, son los remedios baratos que no nos llevan a ninguna parte. Tenía que decirlo, pero bueno. Ya decimos en repetidas ocasiones, es decir, los consejos de distrito sanitario de Valdeorra siempre hemos constatado con preocupación el deterioro progresivo de la sanidad pública, la opacidad de la gestión de un servicio público de primera necesidad por parte de la Junta, de la Consellería de Sanidad y de la gerencia, en este caso, pues, del área de Orense, Merino Barco. Y creo que son los responsables del abandono de las estructuras hospitalarias, de los centros de salud y de atención primaria, tanto de sus instalaciones como de sus recursos humanos. El área única a nivel provincial no sirvió como herramienta para potenciar la calidad de la asistencia sanitaria en las comarcas de Valdeorra, de Trives y de Viana. A integración solo sirvió para constatar que somos periferia marginal, ya lo he dicho muchas veces, y no hay idea de gestión respecto a nuestro territorio. Una estructura de área integrada a su gestión debe servir para potenciar la calidad asistencial y a llegar a atención organizada a los ciudadanos. La capacidad descentralizadora debe servir para llegar a los sectores más débiles de la organización. Tiene que servir para planificar con el conjunto de recursos y apoyar en particular a organización de los servicios médicos para hacerlo más eficiente y eficaz no día a día de la atención a los pacientes y a sus familiares. En eso contorna fortalecer la atención primaria como una herramienta fundamental en la organización de la gestión de planificación y asistencia sanitaria. En estos días, a propósito de fortalecer la atención primaria, se ha sacado un protocolo del dolor que ha sido desarrollado específicamente para controlar las consultas externas de los servicios de rehabilitación y de traumatología porque están absolutamente sobrepasados. Y por lo tanto a los médicos de familia le imponen unos criterios que no lo han consensuado con ellos, en la cual a las personas mayores de 65 años tienen otra línea de actuación y tienen que ir, por lo tanto, a otra lista de espera. Es decir, más o menos me recuerda algo de Madrid. Es evidente que somos periferia y no nos percibe a nuestras necesidades. No hay proyecto de futuro para la sanidad del distrito de Barco Valdeorra. Por parte de los actuales sectores, no se escoita a los profesionales, no se escoita a los padres, a las NAI en la ausencia de pediatras, no se escoita a las asociaciones, no se escoita a la ciudadanía que se ha manifestado en la Rúa de Obarco en repetidas ocasiones frente al hospital, a los centros de salud, a colegios, etc. No se escoita a los concellos que como instituciones públicas representan a los ciudadanos y no tenemos competencia directa sobre la gestión sanitaria, pero en nombre de la ciudadanía
Exigimos que se nos explique cuáles son los planes de la Administración Sanitaria, que nos rindan cuenta de su gestión, de sus objetivos y de sus resultados. En democracia hay que rendir cuenta a la gestión pública y del uso de sus recursos. Hacémoslo a través de la moción de declaraciones institucionales, en la cual vosotros mismos más de una vez habéis participado, a nivel del Consejo, diputaciones, Parlamento, interpelando al propio Gobierno de la Junta, pero al final no se nos escucha. Y de acuerdo que vosotros habéis adoptado y que habéis firmado aquí en positivo, cuando se ha llegado a Santiago se ha votado en negativo. Exigimos que se forme o Consejo de Participación Ciudadana, organismo establecido en la legislación de organización sanitaria de nuestra comunidad, espacio donde los ciudadanos debemos de echarnos oír a través de sus representantes en los consejos, sindicatos y organizaciones sociales, pero tampoco se forma, no se nos informa y no se nos escucha. Por tanto, no es raro que tenga que existir una plataforma que autogenere ese vínculo para poder responder a ese vacío que la Administración pues, no lo hace no cumpliendo sus propias leyes, su propio mandato, porque está en la ley de salud. No queremos un consejero de Sanidad que opta por la rebeldía institucional al no querer entregar al Ministerio de Sanidad los resultados de los programas de detención de cáncer de mama. Si el consejero sitúase fuera de la ley, ya que esa decisión vulnera la Ley General de Sanidad, la legislación sobre transparencia y la Ley de Cohesión del Sistema Nacional de Salud. Además de ocultar esta información al Ministerio de Sanidad, también nos falla a las mujeres galegas en un tema de tanta trascendencia como es el cáncer de mama, generando dudas e incertezas. A falta de información, genera temor sobre el desenvolvimiento de un programa de detención, tanto en las mujeres incluidas en lo privado como las que están en seguimiento. Las listas de espera para mujeres que están pendientes de ecografías mamarias y de seguimiento de, no sé, 6 meses, 7 meses, es decir, cuando tendría que haber tenido, no hay. Pero esa información no se da. Esta actitud deja en evidencia que para la Consejería de Sanidad o privado es un instrumento de marketing, en definitiva, un enfrentamiento con el Gobierno central. Es una publicidad sometida a un juego partidista en lugar de ser un instrumento para prevenir uno de los principales problemas de salud. Valdeorras saldrá otra vez a la calle, otra vez a la rúa. Suscribimos el manifiesto de opinión pública de Valdeorras en defensa de la salud que se emitió al activarse la plataforma sanitaria de Valdeorras. Desde hace 6 años sufrimos un deterioro de las prestaciones dos centros de salud, dos consejos, del Hospital Público Valdeorras. Solo hay que tener algún contratiempo personal o familiar para comprobarlo. Por eso, si queremos que la sanidad comarcal recupere un mínimo de eficiencia, es necesario volver a loitar, volver a salir a la rúa para conseguirlo. No es un capricho, es una condición necesaria porque nos invite a nuestra salud y de nuestros vecinos. Cuando nos organizamos, paramos las políticas que golpean o nuestros derechos. Ni esto la sanidad no es una excepción. La convocatoria de nuevas movilizaciones en defensa del hospital público no es nada nuevo. Es a continuación de una larga loita que se mantiene en los tiempos. De no ser así, daríamos la impresión de que sufrimos o que merecemos, o en que consentimos por cobardía, cuando este comportamiento es producto de la desinformación, el engaño y la estupidez. En este camino llamamos a hacer asambleas explicativas en los territorios de los distritos sanitarios y a participar en las concentraciones que se estén a llevar a cabo de los jueves en la reclamación de un neumólogo. Es a informar a los centros de trabajo y de ensino para conversar en una gran manifestación el 22 de noviembre.
A reivindicación de las necesarias prestaciones sanitarias necesitan de una respuesta firme y contundente, porque la salud es un derecho y no un negocio. Oriente Orensán no puede seguir dependiendo de centros hospitalarios que se atopen a más de 100 kilómetros cuando hay un hospital infradotado en Valdeorras. Exigimos contar con personal y servicios imprescindibles aquí. Esperamos que en las rúas de Obarco senta o clamor de la ciudadanía de Valdeorras, de Tribes, de Viana, todos en defensa de una sanidad pública universal, digna y de calidad. Por lo dicho, el Grupo Socialista votará a favor de la presente moción en debate. Gracias. Y solo apartar una cosa más, respecto a lo que has dicho sobre el tema de los MIR. Votamos en contra, porque esa era una moción falsa. Era una moción falsa. Bueno, pero fue porque queríamos ser consecuentes, pero en el texto lo decíamos claro. Es decir, las plazas MIR se han aumentado progresivamente desde que está el gobierno progresista en el poder, en el Estado. Y yo mismo dije, es decir, el número de plazas MIR que estamos sufriendo ahora, que no existen, son más de 10.000 plazas que se dejaron de crear en el gobierno de Rajoy cuando Ana Pastor era ministra de Sanidad. Si esas plazas las tuviéramos hoy, no tendríamos la crisis de plazas que tenemos. Gracias, Orlando. Sí. Manuel. En vez de votar balóns fora, prazas MIR, etcétera, o Partido Popular sabe de sobra que o responsable da sanidade en Galicia, igual que da loita e prevención contra os incendios, é a Xunta de Galicia. A min gostaríame que dixeran ou que calificasen o Partido Popular, a señora concelleira, que calificase a situación da sanidade en Valdeorras, e que nunca se sabe exactamente nós decimos que está deteriorada. Gostaríame que calificasen cale se lles parece que é boa, regular ou se é mala, para dicirlo despois tamén a toda esta xente que está traballando tan intensamente para mobilizarse e reivindicar unha sanidade digna, e que non sabemos exactamente cal é a percepción que quere que lle transmitamos a toda a xente que se está mobilizando, ou transmitanlle vostedes se é boa, se é regular ou se é mala, e non voten valor fora. É responsabilidade da Xunta de Galicia, sábeno do sobra e non fan caso. Maite. Vale, bueno, por alusións vou a empezar por un pouco polo BNG, pero seguro que responde un pouco tamén o PSOE. A percepción que temos, pois principalmente unha entidade política, un concelleiro ou alguén que está vinculado a un partido, como pode pertenecer a unha plataforma sanitaria cando el mismo, dentro do seu cargo, pode defender e promover? Unha plataforma debería estar dirixida e promovida pola veciñanza. Perde credibilidade é onde entra a visión do que ao final é unha plataforma política e con fines partidistas, cando non está dirixida e ten toda a voz a propia veciñanza, senón xente vinculada a algún partido. Esa é a percepción que temos. A percepción tamén que temos é que deberían saber que non é competencia da Xunta, senón hai profesionales sanitarios donde queren que o saquen. É dicir, a Xunta non é que sean as súas competencias, se non hai persoal para cubrilo, como queren que o cubra. Volvemos a decir, máis atractivos. Si a Xunta intenta facer postos máis atractivos, como por exemplo, aquí no Barco, traballar un ano supón que teis méritos como haber traballado 3. O que estamos dicindo na moción e na exposición que dixen é que o Barco de Valdeorras ten que ser ten que salientar entre os demais.
así como o Hospital do Barco de Valdeorras tamén está o de Burela, que son os de máis difícil cobertura. Entonces temos que conseguir loitando dende o partido do Barco instando a Xunta a que o Barco sea diferente, que nos diferencie do resto dos hospitais, para que os profesionais teñan máis incentivos a hora de vir a traballar aquí. Insisten eso, en que están desmantelando o hospital. Aquí lle chaman desmantelar a non ter profesionais, donde queren que o saquen. O do oftalmólogo, sí, en que condicións? Bueno, claro que non é de aquí, claro que ven de Pontevedra. Bueno, ten a súa clínica privada. Tamén habrá que optar por medidas donde se fagan máis, se faga unha legalidade, como ben di, nas horas se están máis horas, habrá que establecer unhas novas leyes que comprendan todo e que consigan un bon convenio. Nada máis. Orlando. No, es decir, has dado un montón de ideas, ¿no?, que ojalá que la pudiera llevar a cabo, ¿no? Y que quien tiene la capacidad de gestionar os haga caso y realmente pues porque al final se trata de gestionar, es decir, hay que echarle imaginación, y cuando hay dificultades pues hay que ver cómo se solucionan. Lo que está claro es que hay un responsable que tiene la capacidad de gestionar, que es la Xunta de Galicia, la Consellería de Sanidad, y lógicamente que no podemos mirar para otro lado. Es decir, tenemos a quien tenemos que protestarles es a ellos, es decir, ellos tienen la responsabilidad. Si la solución son las que tú das, pues bienvenidas sean, pero hay que hacerlas. Sí, bueno, eu creo que xa está debatido. Que era por alusións, sí, pero por alusións na plataforma está os concelleiros que estamos aquí, estamos a título individual, non estamos como concelleiros na plataforma. E desmantelar a sanidade é, por exemplo, que unha persoa vai a facer unha placa esta semana, hai 2 ou 3 días, ao hospital, e que lle digan que non pode porque a máquina está estropeada porque lle falta un parafuso ou que sexa. Eso é, e iso pasou esta semana. Ou desmantelar é que diga todas unha lista de persoas que teño aquí, ano e medio levo para esperando o oculista, 7 meses por un TAC, 3 meses esperando o oculista, 8 meses esperando para unha eco de tiroides, 6 meses esperando por un TAC, desde o 24 de xaneiro esperando rehabilitación, desde o 11 de 2023 esperando por unha eco, ecografía preferente tendo unha ecografía preferente, levo esperando 13 meses, 3 anos esperando cita urólogo, 2 anos esperando mamografía, todos estes datos son de principios de outubro, 14 meses esperando mamografía, levo 504 días esperando por unha proba, non especifica que proba é. Un volante de preferente para a traumatoloxía vou camiño de 3 meses, 7 meses esperando por un TAC, máis de 3 meses esperando por unha resonancia. Pois eso é desmantelamento. Se antes se facía e agora non se fai, califiquen a situación da sanidade. Gracias, Manuel. Nada máis. Ben, pois, antes de pasar á votación, me chamou moito a atención, hai unha frase que me gustou. Dice que fagamos o noso pobo un pobo cautivador para que os profesionais veñan ao barco e se queden no barco. Bueno, eu creo que estamos nun pobo, en unha comarca cautivadores, porque o exemplo teno vostede aquí, eu estuve contando, somos 6 ou 7 concelleiros que nos cautivou esta terra, así que isto é cautivador. Pero mire, sabe o que é cautivador para un traballador ou para un profesional? Que lle ofrezcan un contrato laboral por un tempo adecuado e que non o despidan os 2 ou 3 meses e logo se nos marcha aí á comarca do lado porque lle ofreceron un contrato de 3 anos. Eso sí que é cautivador. Eu creo que quedou todo bastante debatido, así que pasamos a votar. Votos a favor, 9, 3... Perdón, 9 e 3, 12 e un 13 votos a favor, Partido Socialista, BNG e Noli por parte do Partido Popular. Abstencións,
4 abstencións. Sí, me pide a palabra Noli para explicar. Boas tardes. Mari, enhoraboa e felicidades por estar aquí. Nada, a miña explicación é simplemente a de sempre. Eu, cando foi do tema dos incendios, a miña postura deixei en claro aquí, e igual que vou deixar ahora mismo, de que eu sí que creo que o hospital non se está tratando como é debido, que o conselleiro desconoce a nosa terra, e vou estar en desacordo, porque eu estou aquí para defender este pobo, e Valdeorras, porque non é o hospital solo do Arco, falamos de Valdeorras. Entonces creo que hai que ser un pouco máis serios e que nos sigan tratando como nos merecemos, non abandonándonos. Moitas gracias, Noli. Ben, pois pasamos ao seguinte punto da orde do día. Previa a súa ratificación da súa urxencia e inclusión na orde do día da moción presentada polo Partido Popular, polo Grupo Municipal do Partido Popular para arreglo integral e urxente da Nacional 120. Temos que votar tanto a ratificación da súa urxencia como a inclusión na orde do día. Entendo que, como sempre, estamos todos de acordo. Ben, pois, quen vai a intervir? Antonio. Sí, buenas tardes. Bueno, esto ya es un corte y pega porque debe ser la cuarta o la quinta vez que presentamos una moción similar. Y como decía Alfredo en su momento, el ser pesado en política de vez en cuando trae buenos resultados. Entonces, a ver si podemos conseguir algo. Bueno, paso a la lectura. La Nacional 120 es la principal vía de comunicación entre Valdeorras y Orense y nuestro único punto de acceso a la meseta. La realidad es que esta carretera continúa careciendo en estos momentos de unos niveles mínimos de calidad y seguridad vial. Es una vía que, según el último estudio del RAC, la Nacional 120 está entre las 3 carreteras más peligrosas de España, en la segunda con más kilómetros, con un riesgo elevado o muy elevado, siendo solo superada por la Nacional 630. Las recientes obras, claramente insuficientes, se han limitado a parchear ciertos tramos, dejando el resto en un estado igual de lamentable. Todo ello a las puertas del invierno, un invierno que, con la merma de visibilidad propia de la estación, con menos horas de luz, niebla, lluvia, etcétera, sumando a que esa parte de la vía que está en estos momentos sin pintar, y que buena parte del antiguo firme tiene la pintura en un estado muy deteriorado, hacen que conducir por esta carretera sea un acto muy peligroso. Los incendios sufridos este verano, hace ya más de 2 meses, han deteriorado balizas reflectantes citas en las márgenes de la carretera, estando estas a día de hoy todavía sin sustituir. El adecuado mantenimiento de la Nacional 120 exige una planificación integral de conservación y mantenimiento, fuertes incrementos en los presupuestos del Ministerio de Transportes y Movilidad Sostenible, en la licitación y realización de obras adecuadas al estado real de la vía, no a un simple lavado de cara. Por otra parte, desde este grupo municipal reiteramos la necesidad de la construcción de un tercer carril en el tramo de los Peares, en el tramo de los Peares. Tengo problemas ahora. Se me movió una lentilla y tengo la verdad que problemas de... Me lo lees tú. ¿Qué se llama? En un accidente intervienen 3 elementos: el conductor, el vehículo y la vía. Cuando es la propia vía la que deteriora el vehículo, el conductor se encuentra en una situación de peligro e indefensión. Desde este grupo municipal no queremos ser dramáticos, pero somos conscientes que el drama puede sobrevenir en cualquier momento a los usuarios de esa carretera, muchos de ellos vecinos o familiares nuestros. Por todo ello, el Grupo Municipal Popular presenta la siguiente moción. El Partido Popular de Obarco insta al Concello a que solicite al Ministro de Transportes y Movilidad Sostenible la puesta en marcha de modo inmediato de un plan de señalización, pintado y reasfaltado de la carretera Nacional 120 en las provincias de Lugo y Orense. La licitación a la mayor brevedad de las obras de construcción de los nuevos carriles de adelantamiento en la carretera Nacional 120 desde Os Peares al Alto de Guítara hasta Orense. Y yo aún podríamos añadir uno más, y era
solicitar a la subdelegación el arreglo también, porque el subdelegado es de Valdeorras y también está sufriendo constantemente la carretera. A ver, eso que acaba, ese terceiro punto que acaba vostede de plantexar non está na moción inicialmente, pero bueno, pode entrar dentro do debate perfectamente. Polo BNG, quen vai a intervir? Boas tardes. Bueno, antes de nada, desexarlle o mellor á concelleira Mari Carmen nesta nova etapa. Bueno, pola nosa parte, o BNG presentou unha moción en xuño sobre este tema, bueno, aparte de máis que presentamos anteriormente. Nesa moción falamos de que, por exemplo, o 14 de abril do 25, o deputado do BNG no Parlamento do Estado Néstor Rego, nunha visita ao barco, demanda unha reparación integral desa estrada, clave para a comarca, destacando a falta de mantemento e obras de mellora. 19 de maio do 25, Néstor Rego outra vez visita Quiroga e defende o arranxo integral da estrada e o desdobre de avión de fora posible, así como demanda celeridade nas obras anunciadas polo Ministerio. Máis recentemente, o 4 de setembro, o BNG rexistra no Parlamento Galego unha pregunta relacionada co estado da N120. Estamos, lóxicamente, de acordo cos puntos que se expoñen na moción. Unha pequena cousa, estaría ben incluir a carretera de San Vicente, que é un tema que leva a Deputación, e aí está o PP, e supoño que vos podedes facer máis presión que o resto. E outra cousa que me comentaron hoxe, que na carretera hacia Santigoso, na OU121, tamén hai un pequeno desprendimento, estaría ben poñelo tamén. Pero polo resto, pois, bueno, o partido de non, pois, vota que sí. Marga? Pois sí, a verdade é que está claro que cando hai unión as cousas funcionan mellor e, polo tanto, cantos máis sexamos reclamando, pois, lóxicamente, máis voces somos as que estamos alzando. Lóxicamente, dende o partido do PSDG-PSOE do Grupo Municipal non imos negar as evidencias, é dicir, a Nacional 120 nos seus creo que son 55 anos de vida, non está pasando polos mellores momentos, lóxicamente, pero neses 55 anos e nas moitas remodelacións que esa nacional se levan feitas, non sei se por casualidade case todas en gobernos do PSDG, porque nas 3 legislaturas que Mariano Rajoy estivo no goberno non fixo absolutamente nada o PP. Pero nada, nos, como xa dixen, lóxicamente non imos negar as evidencias, e independentemente de quen sexa o organismo responsable dos problemas que nos afectan tanto os veciños e as veciñas do barco como os veciños e as veciñas de Valdeorras, pois, lóxicamente, o noso grupo vai a estar alzando a voz para intentar solucionalos e traballando para elo. Independentemente de que o noso voto vai, por suposto, a ser favorable a esta moción, eu quereríamos facer unha serie de apreciacións ao respecto. Dicía o voceiro do Partido Popular e neste caso o voceiro tamén do BNG, o que defende a moción, que non é a primeira vez que unha moción deste tipo ven a este pleno. Eu creo que as circunstancias, aínda que non todo o que todos desexaríamos e como todos desexaríamos, están cambiando, porque na provincia de Ourense xa se fixeron algunhas actuacións e nesta semana o subdelegado do goberno, en conversación con el en esta semana, me confirmaba que ian empezar as obras na provincia de Lugo, e así, de feito, pois as persoas os usuarios da vía tamén viron que así estaban realizando. Con relación ao terceiro carril, pois aquí xa hai avances, porque xa se rematou co estudio xeotécnico e esperan, según nos informaron dende o Ministerio, ter rematado o proxecto
constructivo para a súa aprobación e a posterior licitación. Pero non nos enganemos, e os tres grupos que estamos aquí podemos facer que isto sexa unha realidade ou non, porque para que isto sexa unha realidade necesitamos que os presupostos se aproben. Se non se aproban, teremos que seguir traendo esta moción en bucle, é dicir, aquí as verdades por diante. Con relación a dous temas que inclúen na súa moción e que teñen relación con esas dúas preocupacións mayoritarias dos veciños e das vecillas non só do Barco, sino tamén de Valdeorras. Dicía o vocero do Partido Popular que despois dos últimos lumes quedaron afectados unha serie de elementos como reflectantes e sinalécticas. Nada, se rasgaban as vestiduras, sorprendíanse de que despois de 2 meses non estivesen arranxados. Eu digo, no 2022 Valdeorras sufriu un dos incendios máis virulentos. Ese xa pasou case a historia como virulento, porque xa o deste ano xa foi a repera. Pois iso, sufriu Valdeorras sufriu no 2022 un dos incendios máis graves da súa historia. E a día de hoxe, despois de 3 anos, os veciños e as veciñas de Valdeorras seguimos esperando que a Xunta de Galicia aplique as actuacións que a Fundación Juana de Vega, a quen lle encargou ese proxecto de recuperación, rexeneración, etcétera, etcétera, de todas as zonas danadas. E despois de 3 anos aquí non fixo ninguén. Entón, se se extraña que despois de 2 meses non o fagan, non sei como non presentaron xa outra moción pedindo que a Xunta faga algo con relación a eses incendios. Igual aproveitan e dicen, bueno, pois xa que non arranxamos o do 22, vamos a arranxar o do 22 e o do 25. Claro, salelle máis barato. A ver se desta volta vai. Que, por certo, como estará a Fundación Juana de Vega, unha fundación que leva 200 anos traballando e promovendo non só o coñecemento, sino a conservación e o desenvolvemento do mundo rural, e que vexa que o seu traballo quedou, non creo que estean moi contentos. Así que, se teñen ocasión, por favor, recorden os seus compañeiros da Xunta de Galicia. E vou rematar, tamén na súa moción facían referencia a que moitos veciños ou familiares nosos, tamén hai veciñas, as veciñas tamén somos, porque de cando en vez non custa nada usar un pouco de linguaxe inclusiva, porque xa que estamos falando, isto son micromachismos. Sí, mire, vostedes se collen a súa moción, sobre todo no parágrafo que di. Eu, de verdade, que non me sentín recoñecida en este parágrafo que pon. Muchos de ellos vecinos ou familiares nuestros. Non me sentín recoñecida, non pasaba nada por poñer moitos deles veciños e veciñas, non pasa nada por usar tamén unha linguaxe inclusiva, simplemente e o mellor por deformación profesional, que non yo digo por mal, igual que non está mal, pero bueno, volvo ao tema e ao fondo da cuestión. Na súa moción facían referencia a que moitos veciños e familiares nosos son usuarios da Nacional 120. Sí, por desgracia, somos moitos e cada vez máis, porque cada vez máis, e como xa se viu na moción que trataba o tema da sanidade, por temas médicos que antes se atendían perfectamente no Hospital Público de Valdeorras, agora nos vemos obrigados, porque, por exemplo, eu no meu caso non teño, nin penso ter sanidade privada, e moi o noso pesar estamos obrigados a desplazarnos a Ourense. Eses desplazamentos sí que se poderían evitar se a Xunta de Galicia deixase de unha vez por todas de seguir desmantelando o noso hospital.
Antonio. Bueno, yo sinceramente creí que íbamos a tratar el tema de la nación al 120, pero aquí estamos acostumbrados, parece, a mezclar churras con merinas y todo lo que nos viene a la cabeza. Esto es una moción única y exclusiva sobre la carretera. Queremos que se arregle para vecinos y vecinas. Y si queremos vecines también. Porque si queremos el lenguaje inclusivo, yo hablo de una manera, la que estudié en el colegio, y tengo una forma de hablar, igual que usted tiene otra, y yo a usted no le llamo la atención por decir vecinos, vecinas o lo que quiere decir. Esto, lo que queremos es que se arregle la carretera, que se pinte, que haya seguridad. Lo que decía yo de las balizas, las balizas están todas derretidas y caídas. ¿Qué cuesta poner unas balizas nuevas? Y no tiene nada que ver con los 600 del 22, del 25, lo que sea. Yo creo que si presentamos una moción es para centrarnos en la moción y no andar por ahí divagando. Y respecto a lo que decía el compañero del bloque, si hay que presentar una moción a la Xunta por una carretera, se le presenta. Si hay que presentar una moción a la Diputación por una carretera, se le presenta. Y si hay que presentar una moción al Concello por una carretera del Concello, se le presenta. O sea, nosotros estamos aquí para defender al pueblo y a sus ciudadanos, no para defender unos partidos políticos. Como yo alguna vez le dije al antiguo alcalde del Barco, Alfredo, parece que usted es alcalde del PSOE, no alcalde del pueblo. Nosotros estamos aquí para defender al pueblo y estamos puestos por el pueblo. Y yo creo que no hay nada más que decir. Vale, pues moitas gracias. Xavier. Rapidamente, na moción anterior xa o vistedes que ni siquiera estaba de acordo en apoiar todos a moción sobre sanidade do BNG. Entonces aí non me parece que estáis defendendo os intereses do pueblo, me parece que estáis defendendo os intereses do vosso partido. E sempre pasa un pouco igual, curiosamente, cando hai que atacar a Xunta nos escondemos, cando hai que atacar a Madrid a tope, pois nós atacamos a todos. O día que este o BNG na Xunta, pois xa nos pode dar caña, pero nós de momento, e cando está o BNG na Xunta tamén o facíamos, a verdad. E creo que o correcto é defender os intereses do pueblo como fixo Noli neste caso. Vale, moitas gracias, Marga. No. Bueno, pois entonces eu creo que está suficientemente debatida a moción, pero sí que quería decir eu aí, a ver, fixo vostede mención ao anterior alcalde, el non se pode defender evidentemente neste momento, pero eu creo que procede decir algo. Vostede sabe que o anterior alcalde e este grupo municipal e todos os que estuveron aquí formando parte deste plenario, todos os compañeiros e compañeiras do Partido Socialista e dos demais grupos, algúns tamén, sempre estuveron defendendo os intereses do pueblo. E voulle poñer un solo exemplo. No ano 2008, gobernando o bipartito, creo que fora o 2008 ou por aí, faltaba un anestesista no hospital, verdad? Me equivoco. Un anestesista, e se montou unha manifestación de 3 pares de narices aquí no Concello do Barco. O alcalde do Barco e o grupo municipal do Partido Socialista estuveron ao frente desa manifestación estando gobernando Emilio Pérez Touriño na Xunta de Galicia, e o alcalde do Barco e o resto do grupo municipal ali estuvemos nesa manifestación. Por lo tanto, eu creo que queda sobradamente demostrado que este grupo a quen defende pois é os veciños e as veciñas. E así o facemos. Mira, ahora mismo vamos a votar unha moción. Podíamos haber perfectamente buscado un argumentario en contra de todo o que vostedes plantexan da reparación, que se va a reparar en non sei cuándo, que se va a hacer, pero non. Ahora mismo este grupo perfectamente asume os postulados da súa moción e vamos a votar a favor. Bueno, pois pasamos a votación. Votos a favor por unanimidade. Sí. O 31 do 10 de 2025 decía a prensa, a Deputación destina 6,1 millóns de euros aos concellos para colaborar en 191 iniciativas relacionadas cos efectos dos lumes. A xente puxose contenta que ven 6,1 millóns de euros, pero claro, como non dá tempo a presentar obras, os concellos inclúen nestas obras obras que xa teñen planificadas. É o caso dos 44.000
535,73 euros para as butacas do Teatro de Lauro Olmo ou os 55.464,27 para a mellora das instalacións deportivas de Calabagueiros. É verdade isto, señor alcalde? De verdade non hai outra forma de facer as cousas? E refírome tamén a todas as institucións, Deputación, Concellos, a todas, porque non sei, é que cartos que están relacionados con os efectos do lume que di así a noticia, pois, home, que tamén son importantes as butacas do Lauro Olmo, que son algo incómodas, e as melloras das instalacións deportivas, que non está mal, pero, bueno, a min é que me chama a atención que esta maneira de facer as cousas entre todos, entre todas as administracións. E despois, outra pregunta sería se pode informarnos de se ten noticia ou se a Xunta ten previsto ou a Deputación ou o Goberno do Estado ou o Concello de algo relacionado, medidas relacionadas cos lumes, coa erosión dos montes ou co tema da auga, se nos pode dar algunha información, que estes días sabemos que tivo reunións. Era simplemente por saber algo. Ben, pois paso a contestarlle. Con respecto á primeira pregunta, ten vostede razón. Ten vostede razón. Destinamos 100.000 euros a esas dúas partidas ou a esas dúas actuacións, butacas do Teatro Lauro Olmo e instalacións deportivas. A Diputación fai unha modificación orzamentaria no pleno do pasado venres de outubro, do último pleno de outubro da Diputación, destina 6,1 millón de euros que a Diputación denomina para paliar os efectos dos lumes. Evidentemente, nos que estas dúas actuacións as íbamos a pagar con fondos propios, agora pagámolas con fondos da Diputación. Polo tanto, nos quedan 100.000 euros nas arcas do Concello para dedicar as actuacións relacionadas cos lumes ou relacionadas con que sea necesario. Así que, ao final, nos estamos recibindo, por un lado, 100.000 euros, que por outro lado estamos aforrando e destinaremos o que consideremos axeitado e así se fará. Polo tanto, ao final estamos aí recibindo unha cantidad que axuda a que as nosas arcas queden mellor paradas. Polo tanto, despois había outro problema, que tiñamos a urxencia, é dicir, estos son fondos que logo hai que xustificar por parte da señora interventora e que hai que xustificar que se cumple al 100% con todo lo que unha subvención ten que cumplir, e son todo tipo de requisitos como poden ser informes sectoriales, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, ou collíamos algo que xa tiñamos bendecido con todas as de la lei, ou se non nos quedábamos en la subvención. Segundo punto, medidas relacionadas cos lumes. Esta semana recibimos, saben vostedes que non sei se fora o 3 de setembro ou por aí, a principios de setembro fóramos convocados todos os alcaldes e alcaldesas galegos que de algún xeito fomos sufridores en algún momento de algún incendio durante o 2025 a unha reunión co presidente da Xunta en Santiago. Nesa reunión eu creo que estábamos máis de 50 alcaldes e alcaldesas e se nos plantearon unha serie de medidas que iban a poñer en marcha a Xunta de Galicia para axudar tanto a particulares como a empresas como aos concellos. Entón, os concellos, esas medidas se nos plantexaron por vía convenios e non se nos deu ningunha cantidad, simplemente se nos pediu que valoráramos aquelas actuacións que se levaron a cabo dentro do Concello ou que ainda se podían levar a cabo para paliar un pouco os efectos dos incendios. Aquí os técnicos municipales fixeron unha avaliación, non me acordo agora se eran 140 ou 150.000 euros, e deses 140 a 150.000 euros a Xunta de Galicia esta semana nos comunicou que vamos a recibir 120.000 euros para esas medidas. Entre outras estaban arranxo de cunetas, pois eu creo que o arquitecto meteu tamén, creo recordar, a iglesia de Fervenza, a iglesia do Obispado, a escola de Fervenza, que tamén ardeu, e, bueno, varias actuacións máis que o arquitecto así o estimou, entre o arquitecto e o aparejador. Polo tanto, son por parte da Xunta de Galicia, de momento é a subvención que vamos a recibir. A nivel estatal aínda non sabemos que hai posibilidades de algunha cousa por aí, pero tampouco lles podo dar máis datos. Con respecto ao tema das augas, vostedes saben que a auga do Concello, eu creo que quero que quede moi claro, a auga da parte
urbana do Concello do Barco, é unha auga apta para o consumo, está en perfectas condicións, como pode estar a de Vigo, a de Coruña, a de Santiago ou a de calquera outra ciudade, porque a zona de captación do barco, que é o Candís, está, non foi afectada, neste caso tuvemos suerte, non foi afectada polo incendio, así que a auga que nos chega ao núcleo urbano do barco, á zona urbana, é unha auga en condicións. O depósito do barco está onde está, polo tanto hai certos pueblos que non dá altura para chegar a eles, e ademais eses pueblos teñen a súa mancomunidade de augas e eles manejan a súa propia auga, e hai 3 zonas que están afectadas ahora mismo polos arrastres dos incendios. Unha é a de Forcadela, a captación de Forcadela faise no propio regato de Forcadela de xeito superficial. Polo tanto, calquera cousa que baixe ao regato, pois vai directa ao depósito, e iso é inevitable. A zona de Xaguaza tamén ten a súa captación na zona do Mariñán, e polo tanto estamos nas mesmas condicións, e o lunes, Nantronte, o martes, perdón, o concelleiro de Rural e máis eu estuvemos na captación de Santigoso, que está tamén nunhas condicións lamentables, porque está ali nun regatillo por encima do pueblo que tamén é superficial, polo tanto afectada polos arrastres todos. Por certo, onte tamén estuven na captación de Forcadela, porque viñeron aquí uns técnicos mandados por a banca que queren facer algunha actuación aquí na comarca de Valdeorras, e logo están vendo sitios nos distintos concellos e logo decidirán onde fan a actuación. Así que a situación a día de hoxe é que cando hai unha chuvia, algo de choiva, hai arrastres que van a parar os regatos onde se fan as captacións. Hai moitos povos que teñen a súa captación soterrada, polo tanto, eses non están sufrindo de momento ningún problema, porque non está habendo filtracións, e se hai algunha filtración, de momento aínda non se detectou. E esa situación, nós tuvemos varias reunións, alcaldes daqui, e digo alcaldes, non todos os alcaldes da comarca, convocouse a algunha desas reunións a todos os alcaldes e alcaldesas, asistimos 4, a Rúa, Petín, Vilamartín e o Barco, e nesa reunión, na última que tuvemos, fixose unha petición ao presidente da Xunta de Galicia para que nos reciba, porque tampouco estábamos moi contentos coas declaracións que fixo a conselleira de Medio Ambiente, poñéndonos deberes aos concellos, cando os concellos somos sufridores desta situación. Así que pediuselle esa reunión, pero nese medio pois eles plantearon outra reunión que se celebrou esta mañá en Ourense, a que o Concello do Barco non foi convidado. Así que eu non sei por qué, nadie me deu ninguna explicación, pero o Concello do Barco non foi convidado a esa reunión. Foi Petín, foi Vilamartín e foi a Rúa. Así que máis información a día de hoxe non teño. Se teño máis adiante, pois já irei pasando. Máis preguntas? Noa? Eu teño unha pregunta, pero agora formúlaseme outra en relación ao que acaba de comentar. Pero vostede vai interpelar ou preguntar por que non foi convidado? A ver, eu antes de preguntar, o primeiro que quero é falar cos alcaldes e alcaldesas que foron, o alcalde e as dúas alcaldesas que foron á reunión, non dei falado aínda con eles, e teño que falar con eles e a ver o que me contan, e a partir de aí, pois eu sí que evidentemente o Barco terá que preguntarlle a Xunta de Galicia, pois por que o Barco quedou excluído desa reunión. Perfecto. Nada, a pregunta non era unha pregunta, era un rogo que me transmitía un grupo de persoas que reside na zona. Trátase do aparcamento que está Manuel Quiroga, que tamén dá cara atrás, cara a Rúa San Roque, que ten unha das farolas que non hai luz. Fundiuse a farola fai un tempo e non foi reparada. Bueno, pois tomamos nota e mañán xa yo digo o electricista. Gracias. Máis preguntas? Antonio. Unha pregunta. En este aparcamento que hai aquí de minusválidos, ou como se le llama este aparcamento, el que está aquí... A plaza de aparcamento que está aí reservada. En frente al Gadi, sí. Sí, a plaza de parking que está reservada para minusválidos. Ya me comentaron 3 personas que se cayeron ahí. ¿Por qué? Porque está pintada la parte de arriba de amarillo y la parte de abajo de amarillo también. Entonces vas un poco despistado, no ves el escalón y ya me comentaron 3 personas que habían caído ahí.
Y después una pregunta. El otro día había un chaval que estaba dándole a la brocha ahí en el paso inferior de la vía. Le dieron por un lado así a brochazos unos parches y por el otro no le dieron. ¿A qué se debe eso? ¿Fue alguien en particular que le dio por despintar? Eso pode explicar ali o concelleiro de presos, o concelleiro de presos, Suso. Conta aí. Buena propuesta. A ver, é unha persona que está castigada polo que sexa, que eu non sei, nin quero. Servicios á comunidade. A policía local, bueno, dixen a ver se tiñan algo para ela e puxeron aí, xa acabou, entón quedou todo aí. Cando volva outro, pois, sigue. Esperemos que haiga a mesma pintura para seguir. máis preguntas, Dosi? Vale, tomamos nota y trataremos de resolver todo esto. ¿Más? Sí, otra pregunta. Las inmediaciones de la vía del tren a su paso por el casco urbano presentan un estado de abandono. Pedimos que soliciten a DIF o a la competencia que sea el desbroce inmediato. Y otro ruego es que, dado que se están realizando obras en Aproba, rogamos que se aproveche y reparen los baches que hay en la calle, creo que se llama Camino, o bueno, Casa Corregada, que va desde, al pasar la iglesia de Vegamolinos, a la izquierda el camino que va hacia el Lidl. Ahí esa carretera tiene bastantes baches. Y luego volver a incidir en un ruego que ya traje el año pasado probablemente, que sea que por favor se limpien encarecidamente las cunetas las cunetas del propio ayuntamiento, que ahora cuando venga el agua entre palos de desbroces, incendio y demás están llenas también de hojas, que por favor se limpien. Con respecto ás cunetas, podo decir que xa se está facendo unha labor de... limpieza de cunetas. Estáse repasando todas as cunetas por aí, sobre todo empezouse polas zonas máis delicadas que podían ter uns arrastres máis potentes, como empezouse por Soulecín e... Vale, bueno, pois sí. Máis. Sí, buenas tardes y bienvenida, Mari Carmen. Vamos a ver, yo tengo varios ruegos que son referentes a elementos urbanos, ¿no? Entonces, bien, vamos a empezar por el primero, que es, que ya he comentado varias veces, porque sigue aumentando un repise que hay en el pavimento que hay del camino real hacia la zona de Casino, hacia la calle Real. Esa zona que es la reconocida por zona de los gatos, allí sigue avanzando ese repise, y yo creo que puede ser el momento en el que, llegado el caso, haya que abrir y revisar si realmente eso es... no creo que haya quedado ya paralizado, sino sigue avanzando. Entonces yo creo que ya sea el momento de dar una vuelta para repararlo, ¿no? Y después también los otros ruegos son referentes a toda Barandilla, que son elementos urbanos que son para la seguridad y también decoro y ornato, ¿no? Entonces, en primer lugar, la barandilla que hay frente al cementerio, que es en la calle que da bajada a Florencio de Gado Gurriarán, que se llama Rúa Miraflores. Bueno, pues esa barandilla está en unas condiciones ya de partida.
Evidentemente, yo creo que le falta mantenimiento, pero ya ese mantenimiento sería conveniente adecuarla porque es una insuficiencia completa al código técnico. El código técnico, evidentemente, es muy posterior, pero bueno, el código técnico es del año 2007 y estamos en el 2025, con lo cual yo creo que de abordar ahí una reparación sería conveniente, desde luego, que también hacerla que se ajuste a la normativa, no solamente simplemente pintar y... O sea, lijar y pintar, ¿no? Ese elemento. Después hay un tramo también de barandillas, que le corresponde a la barandilla del malecón, que está junto a las pistas y tiene la pintura levantada, y dicen también que ahí esa zona, al pasar la mano, pues puedes arañarte e incluso cortarte, incluso puede llegar a cortarte. Y por último, el año pasado también se habló aquí de una posibilidad de colocar una barandilla abatible, barandillas abatibles en la zona de acceso al río, sobre todo llegando estos tiempos en los que puede haber crecidas y puede haber problemas de gente que, sin darse cuenta, llega a bajar el río, se encuentre alto, un poco desbordado, y podamos tener un disgusto. Entonces no sé. Pero si eso se tendrá en consideración. Esta última abatible non sei exactamente onde a plante. Sí, las bajadas que hay hacia el río, en la zona de la escalera. Poñer unhas cancelas. Unhas cancelas, efectivamente. A ver, sabe vostede que as baixadas ao río, cando o río crece, a policía cerra sella as zonas con cinta. Xa, bueno, pero, hombre, si está sellada coa... A ver, quero dicir que... ao mellor poñemos a cancela e con a subida marcha por aí abaixo. Bueno, eu plantearei isto aos técnicos e xa está. Algúnha cuestión máis? Pois se levanta a sesión.